Ola, boas tardes. Imos empezar coa segunda sesión do curso Avances. Hoxe temos a sesión de Tomemos a temperatura ao mar, o cambio climático. Nesta sesión indagaremos nun dos procesos máis preocupantes que afecta aos océanos e, polo tanto, ao mar de Galicia, o cambio climático. Para poder tomar a temperatura da intensidade dos posibles consecuencias que este proceso global ten localmente en Galicia, faise obrigado describir como interactúa a formación de aguas profundas e superficiais dos océanos e como se propaga dende a escala global ás escalas regionais ou máis locais. Para iso temos hoxe tres conferenciantes. A primeira charla se titula Espertando o xigante, Antártida como abismo oceánico. Nela, Alberto Naveira Garabatos vai nos adentrar na formación das aguas profundas que dominan máis do 50% do volumen oceánico e que, aínda movéndose con baixas velocidades, ten un impacto ao longo prazo moi importante. Alberto Naveira Garabatos é un oceanógrafo interesado nos procesos que rexen a circulación oceánica global e o seu papel no clima da Terra, cun enfoque especial no Océano Austral e na Antártida. Alberto é catedrático de Ciencias do Océano da Universidade de Southampton, Reino Unido, codirector do Centro Doutoral Británico de Matemáticas para o Clima Futuro e membro honorario da British Antarctic Survey. Grande parte da súa investigación basease en deseñar e executar experimentos de campo para observar os procesos físicos que controlan a circulación vertical do océano e o derretemento do xeo Antártico e a función climática dos mares polares. Actualmente, Alberto é beneficiario dun Advance Grant do Consello Europeo de Investigación para estudar como as interaccións entre o Océano Austral e a banquisa do xeo configuran a estrutura do océano global. Hoxe Alberto vai nos falar do papel que o abismo oceánico xoga no noso clima. O abismo oceánico atópase a profundidades superiores a 2.000-3.000 metros e un dos ambientes máis hostís e inaccesibles da Terra. A súa importancia no clima débese a que as aguas que enchen o abismo poden atrapar grandes cantidades de carbono e de sustancias críticas para o clima e mantelas lonxe da atmósfera durante milenios, regulando así a temperatura do planeta. Para explicar os procesos oceanográficos implicados na captación e liberación destas sustancias, viaxaremos con el as remotas e frías aguas que rodean a Antártida e o Océano Austral. Ali nos explicará como e por que estas aguas están cambiando e hoxe como afecta e afectarán ao clima. Alberto. Gracias. Vamos a ir máis rápidos. Podedes escoitarme todos? Sí. Pois sí, como dixo Fiz, vou vos falar hoxe da Antártida, do abismo do océano. E normalmente, cando pensamos nestas cousas, pensamos que estes son lugares remotos, hostís, que non teñen moito que ver con a nosa vida, nin con o noso mundo. Podemos ignoralos, podemos vivir sen saber demasiado deles. Son bonitos, misteriosos, pero non temos que preocuparnos moitos deles. Entón, quería empezar a poñencia cunha imaxe. Non sei se aquel me pode dicir o que é iso. Algún... É unha pintura Unha pintura rupestre, moi ben, e de que? Dun mamut, non? Pois esta pintura é de Asturias. Alguén, seguramente un dos nosos devanceiros, a pintou nunha parede dunha cova hai entre 13 e 18.000 anos, porque en Asturias había mamuts. Andaban por ali, seguramente viñan cando o clima se poñía frío no sur de Francia, entraban na Península Ibérica
E tamén hai restos de mamuts en moitos sitios. Por exemplo, aí tedes un molar de mamut atopado no Incio. Hai alo menos 25.000 anos. Se ides ao Incio podes atopar esas esculturas que puxo ali o Concello para aproveitar o tirón do turismo do mamut. Entón, como se relaciona isto coa poñencia? Bueno, para entender como isto está relacionado coa poñencia, temos que entender un pouquiño do clima da Terra. Eses mamuts estaban na Península Ibérica durante a última idade de xeo. E a idade de xeo ocorreu por unha combinación de factores. Non os entendemos perfectamente todos, pero temos bastante idea das causas da idade de xeo. Durante ese tempo, a radiación solar que chegaba á Terra era un pouco menor. Isto tiña que ver coa inclinación do eixe da Terra, coa forma da órbita da Terra alrededor do Sol, o que se chaman os ciclos de Milankovitch, pero esa reducción na calor que chegaba á Terra era demasiado pequena para explicar por que a Terra estaba tan fría. Se queremos saber por que a Terra estaba así de fría, temos que mirar nun dos arquivos que ten o planeta. Eses arquivos atopámolos nas grandes superficies de xeo que cubren Groenlandia e Antártida. Ali, a neve que cae neses territorios durante miles, ata 1 millón de anos, vais acumulando en capas e vai almacenando nesas capas información sobre o clima da Terra nese momento. Entón, aquí o que vedes é neste non sei se funciona isto, a ver... Non vai. Pois ali arriba na esquerda podedes ver un diagrama do xeo, en riba da Antártida, podedes ver que hai subcontinente, hai terra debaixo e hai xeo en riba. O grosor dese xeo pode ser de ata 4 kilómetros. Creo que non funciona. Quero o punteiro. O punteiro non funciona, non? E o que fan os científicos é taladrar a través deste xeo e extraer cilindros do xeo. É o que podedes ver aí na dereita. Entón, estes cilindros, como dixen antes, acumulan información sobre o clima da rexión na época en que caeu a neve no xeo. Unha das cousas que atrapan a neve, cando cae no xeo, son pequenas burbullas de aire. Extraemos esas burbullas e medimos a cantidade de gases que teñen. Podemos saber, por exemplo, cal era a concentración de CO2 na atmosfera da Terra nese momento. Entón, o que tedes aquí abaixo é un diagrama no que o eixo horizontal é a idade da mostra de xeo, vai dende o presente, que está na dereita, onde estamos nós agora, ata hai 800.000 anos. Pintei aí onde estaban os restos do mamut que se atoparon en Asturias, en o Incio. Entón, medindo a concentración de CO2 destas burbullas, podemos saber a CO2 que había na atmósfera, e se mirades con cuidado este diagrama, podedes ver que o CO2 está no presente, ou pasado recente, bastante alto, a unha concentración de 280 partes por millón, pero se imos un poquinho para atrás, o CO2 cae en picado. Iso a última idade de xeo. O CO2 na atmósfera era moito menor. Pero despois seguimos aínda máis atrás, volve subir, isto era outra etapa interglaciar, e seguimos máis atrás, volve caer. Estos son o ciclo de etapas interglaciares e idades de xeo que sabemos ocorreron na Terra durante o último millón de anos. Pero aquí hai outra liña neste diagrama. Outra liña está en a que supoño que é un pouco como azul clariño. Iso é unha estimación da temperatura desa zona da Antártida que se determina medindo isótopos de oxígeno na mostra de aire que queda atrapada no xeo. E se vemos o que fai esa liña, vedes que fai exactamente o mesmo que o CO2. O que isto quere decir é que o planeta estaba quecendo ou arrefriando en perfecta sincronía coa cantidade de gases de efecto invernadeiro como o CO2 que estaban na atmósfera. Esta é a razón principal pola que o clima de aquí, é unha cousa difícil de imaginar un día como hoxe, era periártico na última idade de xeo e non tan caloroso como hoxe. Entón, podedes preguntar que pasou co CO2 que faltaba na última idade de xeo? Onde estaba? Non se pode crear ou destruir, ten que ir a algún sitio.
E para contestar esa pregunta, neste caso temos que ir a outro arquivo do planeta que está nos sedimentos do fondo do océano. Para obter estes sedimentos, os científicos usan barcos como ese que aparece na diapositiva, que é un barco chamase o JOIDES Resolution, é un barco que ten un taladro xigante. Este taladro baixase polo medio da columna de auga ata chegar aos sedimentos e con iso se extraen cilindros, se extraen mostras dos sedimentos do fondo do mar. Eses sedimentos conteñen plancton que viviu no mar hai miles ata 1 millón de anos no pasado. Entón, medindo a concentración de varias sustancias químicas nos restos dese material plantónico, podemos inducir varias cousas sobre as augas do mar nese momento. O que se amosa nese gráfico de arriba a dereita é a concentración de carbono disolto que había nas augas do Atlántico Sur entre latitudes de 40 e 45 graus en función de profundidade e o eixo vertical. E se vedes, eso está aliñado coa mostra de xeo que está ali debaixo, e se vedes o que pasa aquí, botón incorrecto, é que cando o CO2 baixaba na atmósfera, a cantidade de carbono que había no océano profundo aumentaba, estaba máis vermello. Isto o que nos di é que o carbono que faltaba na atmósfera ia para o fondo do mar, a profundidades de máis de 3.000 metros. E como chegaba ali? Para entender como chega o carbono a esas profundidades, onde pode pasar milenios, ata 100.000 anos, e polo tanto enfriando a temperatura do planeta, temos que ir á rexión máis remota da Terra, que é a Antártida. E os científicos moitas veces pensan na Antártida como un xigante dormido. É xigante porque é un continente que creo que é un 40% máis grande que Europa. Está rodeado por unha banquisa de xeo que tamén é dun tamaño parecido a Europa no inverno, medra no inverno e diminúe no verán todos os anos. Tamén acumula grande parte da reserva de auga dulce do planeta e contribúe a reflexar a radiación solar e tamén contribúe a enfriar o planeta desa maneira. Normalmente pensamos que este xigante está dormido porque a esas baixas temperaturas todo ocorre de maneira moi lenta, vai todo moi a modo. Parece que o sistema non se move, que non cambia. Pero o que quero convencervos nesta poñencia é que o xigante non está tan dormido como pensamos. E para iso, primeiro quero distinguir entre os dous tipos de xeo que existen na Antártida. O primeiro é o xeo continental, que é o que está enriba do continente, enriba da Terra. Este xeo, basicamente, consiste ou é equivalente aos glaciares que atopamos nas montañas das latitudes medias. E outro tipo de xeo que hai aquí é o xeo mariño. Isto é, esencialmente, mar conxelado. Este xeo medra todos os invernos, na Antártida avanza cando se enfría o mar conxélase e cando ven o verán parte dese xeo se retira cara á costa e deixa moito máis espacio aberto. Entón, por que nos importa este xeo? Quería ensinarvos unha pequena animación que fixeron colegas australianos onde se ilustran algunhas destas cousas. The Southern Ocean is home to the world's strongest and deepest currents that control the circulation of seawater across the entire world ocean. A key driver of this circulation is the decrease in sea surface temperature seen here in purple, with freezing conditions close to the Antarctic coast. Este se volve clariño, quere dicir que hai xeo mariño aí. O mar se está conxelando porque está moi frío. E podedes ver que este xeo mariño avanza, retrocede cos estacións. Isto está pasando todos os anos. Esa superficie que cubre o xeo mariño en inverno, pois, como dixen antes, pode chegar a ter o tamaño de Europa. É unha grande superficie. Entón, o que pasa, cando se forma este xeo, pode ser ilustrado con este pequeno diagrama aquí. Como dixen antes, a Antártida está coberta desta neve bella, deste xeo continental que ten un grosor de ata 4 km no medio do continente. Iso que fai é que a atmósfera enriba dese xeo estea moi fría. E como está moi fría, ese aire se contrae, é moi pesado, e cae cara á costa, flúe cara á costa, baixando esa costa, ata que chega ao extremo da Antártida. Isto é o que se chaman os ventos catabáticos. Son ventos moi persistentes que flúen dende o centro da Antártida
cara a costa na maioría dos lugares. Cando estes ventos chegan ao mar, o que fan é conxelalo. Crean xeo mariño e como están soprando cara ao norte, os xeos tamén, ese xeo mariño que acaban de formar, o empuxan cara ao norte. E deixan un burato detrás, que o que chamamos unha polinia, a palabra rusa para indicar un burato no xeo. En esa polinia, como deixas un pouco un burato ali, pois podes formar máis xeo. Entón, estas zonas costeiras da Antártida son fábricas de xeo. Temos os ventos catabáticos que sopran cara ao norte, forman xeo, empuxan o xeo cara ao norte, e así van creando máis e máis xeo. Cando un forma xeo do mar, cando un conxela o mar, conxela a auga, pero o sal do mar maiormente queda atrás. Entón, cando forma xeo, hai unhas sustancias, unhas augas salgadas que quedan detrás e acaban entrando na columna de auga. A consecuencia de todo isto é que as augas costeiras da Antártida non só están moi frías, senón que tamén son moi salinas. Esas dúas cousas significan que esas augas pesan moito, son moi densas, moi pesadas. Entón, xa vos estou dicindo que con estas augas pesadas, nalgún momento, estas augas teñen que ir a algún sitio, como son tan pesadas, van ir cara abaixo. Estes son os ventos catabáticos para que teñades unha impresión máis da vida real de que aspecto teñen. Estou en unha base británica no mar de Weddell, que no sector atlántico da Antártida. Son ventos incómodos para traballar, sí, un non quere pasar moito tempo ali afora. Pero, como vos dicía, estas augas densas que quedan detrás da formación do xeo teñen que ir para algún sitio e, como son tan densas, pois van para baixo. En este caso, ir para baixo significa que caen como en fervenzas gigantes da plataforma continental da Antártida ata o fondo do mar. Aí vedes que aquí isto é unha simulación da circulación do océano, quitouse a parte de arriba da simulación e o que queda detrás é esa auga densa que cae cara ao fondo, cae en fervenzas e despois vai formando como ríos submariños, pasando por entre as montañas submarinas, tentando buscar o seu camiño cara ao norte. Isto é unha masa de auga que normalmente chamamos a auga antártica de fondo. É a masa de auga que ocupa a maioría do fondo dos océanos, non só nestas latitudes, senón tamén todo o Pacífico, todo o Océano Índico, tamén parte do Atlántico. E aí vedes como en moitos sitios alrededor da Antártida pasa este fenómeno de fervenzas e despois fluxos submarinos cara ao norte desta auga densa e profunda. Este gráfico aquí son observacións da temperatura no fondo do océano. Foron obtidos durante décadas de traballo de barcos oceanográficos indo ali, baixando instrumentos e medindo a temperatura do fondo. E o que se ve, neste caso, é que todas as temperaturas por debaixo de 0 graus ou por aí, todo o que está en azul neste gráfico, emana da Antártida. Está fluindo cara ao norte da Antártida, invade todo o Pacífico, todo o Índico, e tamén grande parte, a metade ou así, do Atlántico. Esta é a auga antártica de fondo, daqui imos falar no resto desta poñencia. Entón, cando esta auga flúe cara ao norte, o que lle pasa é que vai mesturándose con augas menos densas que xa estaban aí antes, e que son menos profundas. Cando se mestura con esas augas, pois a auga antártica profunda se vai facendo cada vez menos densa, ata o punto que se fai tan pouco densa que outros procesos poden traela cara á superficie do océano outra vez. E isto que se indica neste diagrama, onde os tres, o que se ve no medio Antártida, e hai como o Atlántico, o Índico, o Pacífico están indicados de forma esquemática aí, e as diferentes frechas indican o sentido de circulación predominante no océano profundo. Así que o que vedes aí, se puidera achegarme, supoño que me podo achegar, aquí é que aquí está a auga antártica profunda que vai cara ao norte en cada conca oceánica e se fai menos densa, se convirte en auga de diferentes cores e despois acaba indo outra vez cara ao sur, cara á superficie do océano austral. Isto é como o que chamamos a cela de circulación abisal, é como a circulación completa dende o principio no océano austral ata o fin volvendo ao océano austral. Hai dous procesos que son superimportantes para explicar como se completa este círculo. O primeiro
como dixen antes, é a mestura da auga da Antártica de fondo coas augas menos densas. Este proceso, esta mestura é debida a un proceso que non é totalmente pouco intuitivo. Ten que ver coa turbulencia no fondo do océano en escalas tan pequenas como 1 centímetro. É como cando nós mesturamos un café, a leite e café, iso mesmo está pasando no fondo do océano, está pouquinho a pouco mesturando a auga Antártica de fondo con augas menos densas e facendo que vayan para arriba. E outro proceso importante son os ventos no Océano Austral. Como o Océano Austral non ten case continentes, ali están os ventos máis fortes do mundo. Poden ir dar voltas á Terra case sen oposición. E hai uns ventos moi fortes, persistentes, que se indican neste gráfico, o que este gráfico mostra é a velocidade do vento. E aí podedes ver que hai como un cinto de vermello que vai alrededor da Antártida e que son estes ventos que empuxan constantemente o océano que hai debaixo. Un dos efectos destes ventos é un pouco análogo que pasa nas nosas rías. Cando hai ventos do nordés na nosa ría, creo que son do nordés, en fin, pode corrixirme, hai un fenómeno de afloramento. O vento acaba desplazando augas da costa cara a fora, cara ao mar de fora, e ven auga de abaixo para arriba e fai que as augas das rías pois estean moi frías, teñan moitos nutrientes, manteñan moito peixe, moito marisco. Ese é o fenómeno de afloramento. Pois o mesmo fenómeno ocorre aquí, no Océano Austral, pero a escala moito máis grande. Ocorre en todo o Océano Austral e o que fai é levantar as augas de profundidade intermedia que derivan da auga antártica de fondo outra vez cara á superficie do Océano Austral, así pechando o círculo. Entón, que ten que ver isto coa idade de xeo, todo o que vos dixen antes? Bueno, xa para completar esta parte da historia, isto é o que pensamos, como pensamos que a circulación do océano funciona hoxe. Temos ese traxecto amarelo que aparece aí no gráfico, simboliza o afundimento da auga antártica de fondo, isto é o que está co número 1, a súa transformación en auga menos densa pola acción da turbulencia, que é o número 2, e despois o afloramento final cara á superficie, que é o número 3. Entón, dependendo do volume e do rápido que vai esta cela de circulación abisal, o océano profundo vai ser capaz de almacenar máis ou menos carbono. E dependendo do carbono que poida almacenar, o nivel de CO2 na atmósfera da Terra vai subir ou baixar. E pensamos que esta maneira pola que pequenos cambios na radiación solar inducidos pola órbita da Terra e todo iso resultan en cambios dos xeo mariños na Antártida que despois cambian o volume e o ritmo da circulación abisal. Entón, o gráfico na dereita é o que pensamos que pasaba na última idade de xeo. Pensamos que o afundimento da auga antártica de fondo era máis forte que hoxe. Vedes que o unco círculo está máis grande. E quizáis, non estamos seguros, pensamos que os outros dous procesos, a transformación en augas máis lixeiras e o afloramento, eran máis débiles que hoxe. Isto resultaba nunha cela de circulación abisal que era máis expansiva, que hoxe era máis grande, ocupaba máis parte do océano e almacenaba máis carbono do que o fai hoxe. Entón, este é un mecanismo fundamental pola que o océano profundo modula o clima da Terra durante o último millón de anos. Entón, a pregunta é que está a pasar hoxe? O que está aquí na esquerda está estable ou está cambiando? Supoño que xa podedes adiviñar, porque senón a poñencia acabaría aquí, que a cousa non está nada estable. Este gráfico o que ensina é o cambio na calor contida no océano por debaixo dos 4.000 metros entre principios dos anos 90 e o 2020. Este gráfico construíuse mediante observacións collitadas por barcos de temperatura. Básicamente, o que este gráfico indica é que todo o que vedes que está vermello, que ceu, e todo o que vedes que está azul, pois enfriou. O podedes ver que a maioría do océano está vermello e que os vermellos máis intensos están no Océano Austral, exactamente onde as augas antárticas de fondo afunden e empezan a encher o abismo oceánico. Entón, algo está pasando. Entón, se un cuantifica esta imaxe,
o que podemos decir é que a auga antártica de fondo queceu a un ritmo de 0,7 zexulios por ano. Tamén se fixo menos salina a un ritmo de 70 gigatoneladas por ano de auga doce, e tamén reduciu o seu volume, contraeuse. Isto é a un ritmo de 8 millóns de metros cúbicos por segundo. Estou seguro que estas cifras non vos din nada. Parecen moi grandes, pero non vos din nada. Entón, fixe unha conversión aquí. O quecemento é equivalente á enerxía liberada por 15 millóns de bombas atómicas de Hiroshima cada ano. A perda de salinidade son 28 millóns de piscinas olímpicas cada ano. E a contracción son 36 ríos Amazonas. Entón, imaginade 36 ríos Amazonas fluindo fora do abismo oceánico, reducindo o volume da auga antártica de fondo. Iso é o que está pasando hoxe mesmo. Entón, a pregunta que levamos facéndonos en Southampton, no grupo, pero en moitos sitios, é por qué? Por que está pasando isto? Se queremos explicalo, pode haber tres mecanismos que expliquen este cambio. O primeiro é que quizáis reducimos o número 1, quizáis hai menos auga antártica de fondo que se está fundindo no fondo do mar, así que quizáis estamos enchendo este baño de maneira máis lenta. Non? As outras posibilidades é que a transformación en augas máis lixeiras, o número 2, o afloramento, o número 3, poidan terse intensificado, que sería outra maneira de baleirar o abismo do océano. Entón, o que vou facer no resto da poñencia é tocar un pouquiño en traballo que fixemos investigando cada unha destas posibilidades. Entón, o primeiro é a primeira pregunta é: fórmase menos auga antártica de fondo hoxe do que se formaba hai décadas? E a resposta é que probablemente sí. E isto ten que ver co derretimento do xeo continental na Antártida. O que vedes aquí é un mapa obtido por satélites que miden o campo de gravidade da Terra, que reflexa a masa que hai na Terra, e que a partir de cambios na gravidade pódese inferir a cantidade de masa de xeo que está sobre a Antártida cada vez que pasa o satélite por ali. Entón, este gráfico que nos di é canta masa de xeo se perdeu da parte continental da Antártida entre o ano 2002 e 2016. E podedes ver que hai partes da Antártida aí no norte, na parte de arriba do gráfico, onde está azul, que gañaron masa. Hai máis xeo agora do que había antes. Pero tamén hai partes, sobre todo onde está aí cun vermello moi intenso, que perderon moita masa. Están perdendo masa a ritmo cada vez máis rápido. Esa parte da Antártida estáse derretendo moi rápido. Se isto está pasando, o que esperamos é que, como sabemos que as correntes costeiras na Antártida van cara ao oeste, entón a predicción é que toda esa auga doce que entra no océano debe fluir cara ao oeste en algún momento, debe afectar as rexións onde se forma esta auga antártica de fondo. E se pensamos un pouco, se seguimos con esa explicación, a auga antártica de fondo debe facerse menos salina neses sitios e menos densa e, polo tanto, contraerse. E iso é exactamente o que atopamos no Pacífico e no Índico. O que se ve neste novo gráfico na esquerda é o contido de auga doce no océano abisal, este océano máis profundo de 4.000 metros, entre os anos 80 e os 2000. E vedes que aí hai dúas rexións particularmente azuis no Pacífico Sur e tamén ao sur da Australia, que indican dous sitios onde a auga antártica profunda afectada por ese derretemento da Antártida sabemos que vai nesas concas. Entón, ese gráfico da esquerda é consistente co da dereita. Entón, o que fixemos, motivados por este tipo de gráfico, é ir ao sitio onde está derretendo a Antártida tan rápido, o Mar de Amundsen. Esa esquiniña de aí chamase o Mar de Amundsen. E para ir aí, temos que atravesar primeiro a zona de ventos do Océano Austral, esa zona de ventos intensos que van alrededor da Antártida. Este é un dos barcos de investigación británicos, o James Clark Ross, no bar de Bellingshausen, isto un poquinho máis ao norte do Mar de Amundsen, nunha tormenta. Novamente, para darvos a impresión do que é estar aí, non é divertido, unha cousa destas. E aí está o barco avanzando poquinho a pouco cara ao sur, facendo o que pode. E sí, son condicións, cando están as condicións así non se traballa, simplemente estás dentro, pechado,
amarrado a cama con algo se podes, porque como podedes ver isto é como unha montaña rusa e non pode facer moito. Pero bueno, vai avanzando o barco e finalmente, non quero que ninguén se maree, chegamos aquí. Unha vez que se pasa a zona de ventos, se chega á zona onde está o xeo mariño. Eso que vedes aí é o xeo mariño. Este barco non é un rompexeos exactamente, pero está reforzado para poder pasar polos xeos en que lle pase nada. Mais ou menos. E aí o que vedes é que alguén baixou do barco, fixe unha foto, e aí estamos moitos aí diante facendo payaso. E chegamos á zona de xeo moito máis agradable, moi frío, moi tranquilo, empezan a aparecer os pingüinos, as cousas que nos gusta ver a todos, ata que cando un vai máis ao sur atopa isto. Atopa, isto é o que é o borde do xeo continental da Antártida, que non só está no continente, senón que se desliza un pouquiño por riba do mar. Entón, isto é o que se chama o glaciar de Pine Island, que é o glaciar que se está derretendo máis rápido nesa zona vermella que había no mapa do derretemento da Antártida. E o que facemos é medir unha serie de cousas para intentar entender por qué está pasando isto. E, bueno, quizás a principal ferramenta que usamos para entender as causas do derretemento ten que ver non só cos observacións, pero senón tamén con modelos da circulación oceánica. Entón, o que facemos é coller ecuacións como as que están aí nesa caixa, que encapsulan o noso coñecemento da física do océano, e as representamos nun programa de ordenador ao que lle damos información da distribución da temperatura, a salinidade, os ventos e outras propiedades na rexión que nos interesa, e despois corremos ese modelo cara adiante no tempo e facemos prediccións das condicións no océano nesta zona da Antártida en función do tempo. Entón, o que podedes ver aí nese mapa é a temperatura, e a temperatura está como mostrada na color, e a velocidade mostrada como vectores, como frechas, a unha profundidade de 447 metros no modelo. Isto é un modelo. E o que se ve inmediatamente é que hai estas linguas de auga quente, relativamente quente, a auga que está aquí igual a 1 grau, pero isto está bastante por riba do punto de derretemento do xeo antártico, que está como a -2 ou por aí. Estas augas morniñas, digamos, están avanzando cara a Antártida, están aproximándose aos glaciares, e o que sabemos é que se están metendo por baixo dos glaciares, están derretendos. E cada vez transportan estas linguas de auga quente, cada vez transportan máis calor, cada vez derreten esta parte do océano máis rápido. Entón, para asegurarnos de que o modelo é realista, está facendo cousas que pasan en realidade, temos que facer observacións dende o barco, como ensinei antes. Unha das cousas que facemos, bastante de cote, é botar fondeos. Un fondeo é basicamente un papavento submarino. O que hai é ter un áncora ali abaixo que como neno mantendo papaventos, e despois ten varios elementos de flotación que fan que a corda que está atada a áncora pois vaya para arriba, se manteña vertical. En esa corda poñemos instrumentos que deixamos ali 1 ou 2 anos ou a veces máis medindo a temperatura, a salinidade e a corrente, para así poder volver despois de 1 ou 2 anos, recollelos e que ainda están ali, e non os destrui un iceberg ou algunha outra cousa, e poidamos coller os datos. E aí vedes nesa foto da dereita como se bota un destes fondeos. É unha operación lenta que leva bastantes horas e que inclúe varias persoas con arneses de seguridade botando cousas pola parte de atrás do barco. Entón, o tipo de información que obtemos destes fondeos ilustrada por este gráfico aquí, o que se ve no panel de arriba é a temperatura medida polos fondeos. Podedes ver que hai un espazo branco no medio porque ese ano fallaron os instrumentos que miden a temperatura, que é unha cousa que pode pasar. O panel de abaixo mostra a velocidade onde os valores positivos vermellos indican fluxo cara ao sur, quer dicir que a corrente vai cara ao sur máis forte do normal, e os azuis indican que a corrente cara ao sur é máis débil do normal. Entón vemos que durante este período de 5 anos a corrente que leva estas augas quentes cara ao sur pois debilitouse, non estaba fortalecéndose, non debilitándose. Pero hai outros períodos que é distinto.
Combinando estas observacións co modelo, o que conseguimos aprender é que a temperatura das augas que chegan a estas plataformas de xeo que se están derretendo tan rápido está controlada por algo que outra vez nada intuitivo. Está controlada polo clima do Pacífico tropical. Cando sentimos falar del Niño, la Niña, pensamos en cousas que pasan nos trópicos no Pacífico, en Indonesia, en Perú, en sitios así. Hai unha oscilación climática que afecta máis que nada esas zonas, pero cada vez que hai un fenómeno climático deste tipo, a atmósfera lanza unhas ondas que van cara ao sur e acaban xusto nesta rexión. Esas ondas, entón, afectan os ventos locais e mediante cambios nos ventos, iso resulta en cambios na velocidade da auga fluindo cara ao sur. Entón, o que ensina este gráfico aquí é a anomalía da temperatura profunda no modelo durante períodos no que hai La Niña, unha situación de La Niña no Pacífico tropical. E o que podedes ver é que hai unha grande concentración de vermellos xusto xunto ao xeo da Antártida, que indica que durante estes períodos hai augas máis quentes do normal que chegan ás plataformas de xeo. Iso foi o punto número 1. Entón, sabemos que a Antártida está derretendo cada vez máis rápido a algunhas partes e isto está afectando a formación de auga antártica profunda, polo menos no Índico e no Pacífico. Pero imos agora ao segundo proceso. O segundo proceso é esta mestura turbulenta da auga antártica de fondo cos augas máis lixeras que están en riba. E aquí, un dos traballos que fixemos, o que atopamos é algo que non esperábamos, que medindo a temperatura da auga antártica de fondo aquí no Paso de Drake, ou Mar de Oces, como lle chama, como lle gusta chamar algunha xente, dende barcos, hai unha serie de cruceiros, de campañas británicas que se fixeron aí anualmente dende os anos 90 ata o pasado recente e que foron medindo a temperatura da auga antártica de fondo cada vez que había un barco ali. E se un correlaciona esa temperatura cos ventos en todas partes, pois se obtén esa banda vermella que vedes aí. Esa banda vermella indica que hai unha correlación moi forte entre os ventos do oeste e a temperatura da auga antártica profunda. Canto máis forte o vento, máis quente está a auga. Isto é cun retardo de só 5 meses. É unha cousa demasiado curta para a nosa intuición. Tendemos a pensar que o océano abisal é moi inaccesible e non está exposto a estes fenómenos atmosféricos tan rapidamente. Entón, o que fixemos motivados por este resultado, fomos a un dos puntos onde a auga antártica de fondo escapa do Mar de Weddell, que está aquí no Atlántico Sur. Aí vedes xusto a esquerda o Paso de Drake. Aí, nese punto por onde pasan varias das frechas amarelas, hai como unha especie de val entre montañas submarinas que se chama o Paso de Drake. E por aí flúe unha grande cantidade de toda a auga antártica de fondo que se forma no Atlántico Sur. Entón, botamos ali uns fondeos, como se indica no gráfico na dereita, que no que a color é a temperatura da auga, e podedes ver a auga antártica de fondo moi fría, con temperatura menor a 0 graus ali abaixo. E a hipótese que temos, o único que podemos pensar é que cando os ventos do oeste son máis extensos, o fluxo de auga antártica de fondo se acelera, a interacción desa corrente con esta complexa topografía do fondo mariño debe resultar en máis turbulencia, máis mestura con augas que están arriba, que son máis lixeiras, e, polo tanto, quizáis este sexa o mecanismo para reducir o volume da auga antártica de fondo. Entón, para mirar este proceso que fixemos, non só foi botar fondeos, tamén tivemos ali unha campaña, elevamos este robot submarino, que se chama Autosap, quizáis algún de vos puidera ter sentido falar del, e o botamos na auga. A ventaxe de usar este robot é que pode obter observacións moi perto do fondo con moi alta resolución horizontal e tamén no tempo, dunha maneira que é moi difícil facelo nun barco, porque nun barco estás 3.000 metros máis arriba e non podes controlar moi ben o que faz ali abaixo. Entón, vou vos mostrar unha animación, creo.
This is an animation of the progress of the AutoSub Long Range, an autonomous Isto é animación vehicle de developed unha at das the National misións que Oceanography fixemos co Center. robot submarino. On its most recent mission, Está its first feita mission usando un programa de in, computación, the Southern non sei Ocean se around un coñece Antarctica. MATLAB, So this animation pero was usa created using MATLAB información to real da do a topografía, de fly-through medicións, following the está progress of the tamén ALR usa información after real the da fact, navegación do using robot. data from Entón the ALR está feito itself. máis So realista that posible. includes information E o about que the se ve que heading, the este pitch, submarino, the pois, speed, the botámolo roll, durante varios días as e well as the programámolo para propeller facer un speed. slalom And these baixando were a all montaña, used as inputs como into se fose creating this un esquiador. animation to show E podedes what ver did que vai Bodie seguindo McBoatface actually estes do. contornos You de can also see profundidade just ahead there constante, and a little bit e de vez en earlier cando on, pois fai unha there was curva e a vai o seguinte cylindrical contorno. shaped item that was Mentres also vai in the facendo isto, vai water. obtendo This is a medicións, vertical microstructure vai, profiler that was making debín dicir que vai voando concurrent a measurements uns of 10 ou 20 small-scale metros do motions in the fondo. ocean, while A intención é que nunca toque fondo, porque se toca o fondo pasan cousas malas. Pode medir a velocidade, pode medir a distancia ao fondo mediante un aparato acústico que bota pings de sonido todo o tempo, e medindo o tempo que tardan en rebotar, pois sabe a altura que ten con respecto do fondo. E así, pois, facemos medicións xusto na corrente de auga antártica profunda que vai saindo por o paso de Orkney, e facemos estas medicións detalladas. Este é o tipo de información que conseguimos obter. Aquí o que se mostra é a traxectoria do robot baixando a montaña como se fose o esquiador. Hai dous tipos de información que se ensinan aquí. A color indica unha cantidade que se chama a disipación de enerxía turbulenta, que é basicamente unha medición da intensidade da turbulencia. E despois podedes ver frechiñas, vectores que indican a velocidade da corrente, o sentido da corrente e a velocidade. E o que se ve aquí é que os valores amarelos que están máis á dereita corresponden con valores típicos da intensidade da turbulencia que hai no océano en moitas partes. Pero cando un se achega á topografía, á esquerda, hai valores que son ata 1000 veces máis grandes do que pasa típicamente no océano. Así que isto nos está dicindo que hai turbulencia superintensa, e que corresponde xusto co sitio onde a corrente fai fricción ou interacciona coa topografía. E despois, con estas medicións podemos aprender algunhas cousas interesantes. Por exemplo, cando a pendente se relaxa, se ide seguindo a corrente cara ao norte, a pendente se relaxa aí no medio do gráfico, podemos ver que hai unha separación entre a corrente e a topografía que leva a un pequeno remuíño que se indica aí coa frecha, é un remuíño, e se miramos o mecanismo polo que se forma ese remuíño, vemos que é análogo á formación dun tornado. Un tornado formase cando tes un vento que ten un gradiente de velocidade en vertical e hai unha circulación transversal que vira iso para baixo. Pero pon o gradiente vertical no horizontal. E aquí exactamente o que pasa aquí. Temos unha corrente de auga antártica de fondo que ten un gradiente vertical, pero tamén, cando se separa a corrente, aparece unha circulación transversal que despois vira ese gradiente vertical e o convirte en horizontal, como se fose un tornado submarino. É útil coñecer este tipo de fenómenos porque nos permite entender por que a turbulencia é tan intensa. Podemos usar principios da física para conectar ese tipo de remuíños, ese tipo de física, coa turbulencia que pasa a escalas dun centímetro. E aquí o que fixemos é, usando os fondeos, medimos a velocidade da corrente que pasa polo paso de Drake, polo paso de Orkney, e tamén a intensidade da turbulencia. Neste caso, medindo, o que fixemos aquí foi medir a temperatura da auga que pasa por ali super rápido, máis ou menos unha vez cada segundo durante 2 anos. Entón, medindo esa temperatura, podemos estimar a forza da turbulencia, e o que se ve aquí, bastante claramente, é que cando a corrente se intensifica, cando o panel de arriba mostra colores vermellos, o panel de abaixo tamén. A turbulencia tamén se intensifica. Así que isto é consistente co que esperábamos, coa hipótese que motivou a nosa visita a esta zona. Entón, parece que polo menos no Atlántico está o proceso número 2 é importante. Parece que os ventos modulan a velocidade da corrente, estas modulan a turbulencia e a transformación da auga antártica de fondo en augas de densidade intermedia. E agora imos ao último paso, o paso número 3, que, por recordo, era o afloramento destas augas de densidade intermedia no océano austral. Para entender se isto está cambiando ou non, é útil mirar outro tipo de xeo, o xeo mariño. Seguramente sentistes nas novas nos últimos anos
que o xeo mariño antártico vai mal. Isto foi unha cousa totalmente, non sei, totalmente inesperada, pero foi unha sorpresa, porque dende que lanzamos satélites ao espazo que observaban o xeo, que foi a finais dos anos 70, esa liña indica o que estaba facendo o xeo antártico durante as primeiras 3 ou 4 décadas. Estaba basicamente constante, aínda, quizáis, alrededor do 2010-2015, estaba aumentando un poquinho. Entón, non había ningún indicio de que o xeo antártico mariño tivese ningún problema. Despois, chegou o 2016 e de súpeto caeu en picado. Mantívose así dende entón. Isto foi como un cambio de réxime, un cambio repentino de estado do sistema. E se queredes velo de outra maneira, este mapa indica a anomalía na concentración de xeo mariño nun mes do inverno, no inverno austral, no 2021, as zonas que aparecen en vermello aí son zonas que perderon xeo con respecto ás zonas anteriores. Así que parece que en moitas rexións alrededor da Antártida o xeo mariño está retrocedendo. Que ten que ver isto co afloramento? Pois ten que ver co afloramento porque pensamos que o aumento do afloramento é a causa da reducción deste xeo mariño, ou polo menos unha das causas. E para ilustrar isto, aquí tedes unhas observacións satelitais, feitas dende un satélite, da superficie, da salinidade na superficie do mar. Isto o que mostra son anomalías da salinidade no verán austral. A cor indica se as augas estaban menos salinas ou máis salinas que o promedio. Entón, os primeiros anos, os primeiros 5 anos, o que vedes aí, que a maioría das cores que aparecen aí son azuis, indican que a salinidade estaba máis baixa do normal. E despois do 2016, vedes que todo se volve moito máis vermello. Hai como unha transición repentina a augas salgadas de superficie moito máis salgadas do que estaban antes. E sabemos que isto ten que ver co afloramento, porque se miramos por debaixo da superficie, vemos que estes cambios que vemos na superficie tamén están ocorrendo nos primeiros centos de metros da columna de auga. Para mirar isto, que usamos un instrumento que se chama boia Argo. Hai 4.000 destas boias esparexidas por todo o océano e o que fan é apárcanse a 2.000 metros de profundidade durante 9 días, están ali como dormindo, sendo arrastradas polas correntes, e unha vez cada 10 días veñen á superficie e miden a temperatura e a salinidade da auga mentre fan iso. Cando chegan á superficie mandan información ao satélite e dali a nós. Entón, o que podemos ver neste tipo de medicións, o panel de arriba mostra a temperatura, o panel de abaixo a salinidade. Estos son anomalías con respecto do promedio a cada profundidade. O que podedes ver é que hai moitos azuis no principio da serie temporal, antes do 2016 e despois todo se volve vermello. Sobre todo perto da superficie. E isto o que indica é que houve unha transferencia cara arriba de auga que estaba a 200-300 metros de profundidade, que é máis quente, máis salina que auga de superficie. E ao transferir esta auga para arriba, pois todo se volveu na superficie máis quente e salino. Así que parece que houve un aumento de afloramento. Xusto previo á desaparición ou ao retroceso do xeo. Se tentamos establecer as causas deste afloramento, este traballo que ainda está en curso, parece que ten algo que ver cos ventos do oeste do Océano Austral. O que se mostra na liña azul aquí é a historia deses ventos dende os anos 70. E o que podedes ver é que aumentaron a forza dos ventos entre os anos 70 e os 90, despois mantivéronse máis ou menos estables, e despois do 2010 volveron a aumentar. E xusto no 2015-16 foi cando houbo a reducción de xeo. Parece que este aumento de afloramento é consistente con este aumento dos ventos cuantitativamente. O resultado deste aumento dos ventos é que toda esa auga que está aflorando demais ven cargada de carbono, ven do océano profundo, é moi rica en carbono. Cando chega á superficie, o que vai facer é botar ese carbono para fora. Ou ter esa tendencia, polo menos. Para ilustrar este punto, o que vos mostro aquí é a concentración do carbono inorgánico disolto, basicamente canto carbono hai na auga, no océano austral, dende o ano 2013 a 2024. Isto é
dun modelo que está combinado con observacións, non son observacións puras. O que podemos ver é que ao principio o gráfico está verde, quere dicir que había menos carbono nesa época, e despois se volve máis vermello. Parece que a parte que se queceu, se salinizou, tamén é máis rica en carbono, e este carbono agora está exposto á atmósfera, está interaccionando coa atmósfera. Así que para concluir, parece que o xigante non está tan dormido. Parece que o xigante está despertando. Mentre se esperta, pois está cambiando todos estes elementos da circulación abisal. Primeiro vimos que hai parte da Antártida que se está derretendo cada vez máis rápido e iso está afectando, está reducindo a formación da auga antártica de fondo. Hai outra parte na que a intensificación dos ventos parece que está intensificando a transformación da auga antártica de fondo en augas máis lixeiras. E, finalmente, parece que a mesma intensificación dos ventos e o retroceso do xeo están relacionadas coa intensificación do afloramento. Así que os tres factores parece que están axudando para balear o océano abisal. Entón, eu diría, quizáis un pouquiño prematuro dicir que isto é a nosa culpa. O único que sabemos seguro é que o océano abisal estáse reestructurando. A cela de circulación abisal estáse contraendo. Dunha maneira que evoca os cambios que pasaron entre a última idade de xeo e o período no que vivimos, pero moito máis rápidas. Aqueles cambios pasaron en séculos, estes están pasando en décadas. Aínda que non estamos seguros de que isto sexa a nosa culpa, hai bastantes indicios de que sí que o é. Porque se miramos cada un deses factores que cambiou, o derretemento do xeo, os ventos, todo está, parece ser, segundo os modelos climáticos, relacionado co exceso de calor na atmósfera, de alguna maneira. Por exemplo, a intensificación dos ventos está bastante demostrado que é o que un espera que ocorra se aumenta o CO2 na atmósfera, ou tamén se un fai o burato de ozono. Parece que a recuperación do burato de ozono está axudando que os ventos se intensifiquen menos do que se intensificarían. Pero a conclusión é que todo está cambiando e todo parece ter que ver co xigante que está despertando. E non sei se teño un minuto máis, porque quería deixar a charla máis ben presentándovos outro dos instrumentos que usamos, sobre todo nas zonas como Mar de Amundsen, para medir as condicións que hai alrededor desas zonas que se derreten da Antártida tan rapidamente. Non podemos estar ali no inverno, é todo demasiado hostil. Podemos deixar os fondeos, pero hai problemas que os fondeos non chegan á superficie. Pero temos uns oceanógrafos segredos que nos axudan. Estes oceanógrafos son varios tipos de mamíferos mariños, nos que hai unha serie de biólogos, están todos un pouco, digamos, que se achegan a eles, fan unha especie de loita greco-romana e consiguen pegarles iso na cabeza. Iso que vedes aí é un pequeno sensor que mide a temperatura e a salinidade da auga. Entón, estes mamíferos o que fan pasan o verán austral o pasan normalmente en illas bastante ao norte ou na banquisa de xeo, e o que fan os biólogos é ir a eses sitios, saben que alí están as focas en cuestión, eles pegan estes instrumentos. Un ano máis tarde, normalmente estas focas o que fan é botan a pel, teñen como pel nova cada ano, entón o instrumento cae, non está aí para toda a vida. Non sabemos se isto aumenta o éxito que teñen ou disminúe o éxito que teñen na súa vida, pero non hai indicios de que non o aumente, digamos. Aquí hai un pequeno vídeo, que está grabado, mala calidade, está grabado nun teléfono móvil nunha desas campañas no Mar de Amundsen, e aquí o que vedes é un deses biólogos parece como unha especie, vai botarlle unha especie de dardo, un elefante mariño, que son enormes, un non quere chegarse a eles se non está un pouco, desvaría un pouco, ademais cheiran moi mal, e aí, como vedes, acaba de botarlle un tranquilizante e despois vai quedar tranquiliño, e cando estea tranquilo lle poñe unha toalla na cabeza para que non se desperta, non teña ningún pánico, lle pegan iso aí con material que non lles fai mal ningún. E despois, usando
eses instrumentos podemos obter datos como estes. O que podedes ver aquí é un gráfico que ven do sector Índico, do Océano Austral. Esa illa que se ve no norte, Kerguelen, é unha illa como a 51-52 graus sur. Está máis ou menos entre Sudáfrica e Australia, aí no medio de ningures. E xusto na dereita vedes a costa da Antártida. Esas cousas de color que vedes no medio son medicións de temperatura efectuadas por estes animais cando van nadando. Despois do verán migran cada Antártida para alimentarse, pasan ali o inverno. E por iso son tan útiles, están ali cando ninguén máis pode estar. E cada vez que van para arriba ou para baixo, pois miden a temperatura, a salinidade, e despois mandan os datos por satélite. E con iso vou concluir. Gracias. Non sei se me estendo mucho. Non importa, non se pode facer preguntas. Non se pode facer preguntas. Sí, o pode. Mira, eu non quero saber... Quero saber ti, por experiencia, has estado na Antártida. Hai ese mensaje tan catastrofista que a población mundial corre o risco de colapsar. Boa pregunta. Eu creo que isto é unha opinión un pouco persoal, pero creo que os científicos quizáis pecamos un pouco de ofrecer demasiado. Iso non o podemos negar. Pero podemos adaptar. Podemos estar o planeta non vai ser o mesmo, e iso que está pasando, ese derretemento, non se pode revertir ata dentro de miles de anos. As cousas van cambiar, están cambiando. Pero tranquilo, non é unha cousa tan catastrófica como din que xa dentro de 30 anos a cousa vai ser fastidiada. A cousa vai... Algo fastidiada vai ser, pero hai maneiras de adaptarse, que creo que o objetivo ten que ser adaptarse de maneira que minimice o sufrimento humano, non? Porque se non o facemos vai haber bastante sufrimento. Problemas, quero dicir, porque de feito xa está repercutindo na saúde mental da humanidade. O sea, tanto mensaje catastrofista. De feito xa vai ao afloramento que hai de xente con problemas psíquicos. En este momento relacionados con o tema este. Sí, eu creo que se non podemos imaginar un futuro mellor, non podemos facer que se faga realidade. Entón, Se hai que morrer, pues hai que morrer. Claro, a todos... Non vamos a ser tan catastrofistas, creo que imos a pasar á seguinte ponencia.